E concederonlle tal poder que de contado borrou a paz da terra. E empezaron a matarse entre eles. E despois puxéronlle nas mans unha grande espada. E cando rompeu o terceiro selo, oínlle dicir á besta: vide ver. Megan, tráeme manteiga e tamén xarope. Mirei e ali estaba un cabalo negro. E o que ia a cabalo del levaba na man 2 balanzas. E oín unha voz no medio das 4 bestas que dicía: unha medida de trigo por 1 céntimo, e 3 medidas de cebada por 1 céntimo. E cuidado con estragar o aceite e mailo viño. E cando rompeu o 4º selo, oín a voz da 4ª besta que dicía: vide ver. E mirei, e vin un xinete pálido. E o nome do que ia a cabalo era a morte. E detrás del ía o inferno.